Atopámonos na igrexa de San Ourente de Intís, con Xoán Mariño, brillante historiador e profesor de Xeografía e Historia no IES Virxe do Mar de Noia. Xoán Mariño é autor de varios volúmenes sobre o patrimonio historio-artístico de Outes, entre outras obras da súa autoría. Xoán está sempre disposto a axudar e colaborar en traballos escolares, polo que lle estamos moi agradecidos. Grazas a él, coñecemos e valoramos o espléndido patrimonio que poseemos no concello de Outes. Nesta ocasión, Xoán describeunos as obras que fixo para San Ourente o escultor Xosé Ferreiro, un dos máis grandes escultores neoclásicos galegos. Moitas grazas pola túa colaboración desinteresada, en nome do IES Campo de San Alberto de Noia. En palabras de Xosé Cusolo Bouzas, o primeiro en facer un estudio así amplio da obra de Xosé Ferreiro, San Ourente é a parroquia máis afortunada en obras de Ferreiro, en canto número de obras de Ferreiro, porque si ben é certo que Ferreiro fixo esculturas en maior número para outros centros religiosos, estes eran importantes monasterios como Sobrado, San Martiño Pinario ou Samos, pero parroquias e canto máis rurais, San Ourente efectivamente é a máis afortunada, porque ten nada máis nada menos que aquí no interior da iglesia 7 esculturas e unha máis no cementerio, un cruceiro. Ningunha outra iglesia nin de Galicia nin de fora ten semellante número de esculturas, por moi importantes que foran esas parroquias. Isto foi debido a que, polos anos en que Ferreiro traballou aquí, desde 1796 hasta principios do século seguinte, esa última década do século XVIII acababa de chegar aquí, a San Ourente, un mártir, os restos dun mártir cristiano do século III, San Campio, que foi un agasallo de Cardenal Celada, que era secretario do Papa, por tanto, un importante membro da Curia Vaticana. Un agasallo do Cardenal Celada a San Ourente, a parroquia de San Ourente, que era a cabeza do arcidianado de Santa Tasia, daquel era o arcediano. Este título, arcediano, era necesario para ser arzobispo, para dar o salto a un importante cargo eclesiástico. Pero tamén era unha base de ingresos. O arcediano cobraba os impostos dos parroquianos do seu arcedianado, polo menos unha parte importante. E para cobrar máis, para ter máis ingresos anuais, nada mellor que mandar ao lugar un corpo santo que atraera devoción, que atraera, polo tanto, xente que viña a pedir a intercesión do santo e fixera donacións de todo tipo, en especies ou en monedas. E, efectivamente, así sucedeu. Desde o momento en que chegou o corpo de San Campio en 1795, a San Ourente empezaron a chegar grandísimas cantidades de donacións dos máis dispares lugares de Galicia. Desde moi longe se empezaron a vir, vamos a chamar, peregrinos, para pedir a intercesión do santo, en milleiros ao ano. E iso redundou en unha gran cantidad de ingresos para o arcediano, mas para a parroquia. O párroco permitiu o luxo de refacer a iglesia, unha iglesia novo desde os cimentos, e máis contratar o que entón era o máis prestixioso, o máis destacado artista da época, este Xosé Ferreiro, un escultor nollés, naceu en 1738 en Noia, pero desde moi xoven se instalou en Santiago, donde entrou como aprendiz no taller de Gambino, un escultor tamén destacado de Santiago de Compostela. Coa filla de Gambino precisamente casou e logo fixo unha carreira deslumbrante en Galicia. Todas as
as parroquias de Galicia inteira e os máis importantes cenobios, estes que mencionei antes, de Samos, Sobrado, franciscanos de Ferrol ou do propio Santiago, o chamaban constantemente para que lle fixera esculturas. O seu taller o máis demandado de Galicia. E el acudiu o representante do cardenal Celada, Simón Díaz de Rábago, que era coengo da Catedral de Santiago, e o contratou. En 1796 chegou a San Orente para facer o retábulo maior, o retábulo do santo patrono da parroquia, e dous laterais, un de San Francisco Xavier e outro da Virxen do Rosario. O retábulo maior, dedicado ao patrono da parroquia, debía ter un diseño semellante aos dos laterais, é dicir, columnas clásicas, porque Ferreiro traballaba en estilo neoclásico, con columnas dóricas, xónicas, corintias e entablamentos clasicistas. Debía ter un entablamento probablemente semicircular sobre columnas clásicas. E na parte central, na calle central, a imaxe do patrono. Pero ese retábulo desapareceu. Foi sustituído un momento indeterminado do século XIX ou principios do XX por este outro de trazas máis eclécticas ou neogóticas. Se separou o retábulo da parede do fondo e se fixe un pasillo pola parte posterior. E ali se colocou o mártir San Campio. Entón os peregrinos entran por un lado, ali fan o seu ritual, as súas preces, as súas oracións, e salen polo outro. Entón a circulación de personas é moito máis ordenada e non hai lugar a disturbios como probablemente sucedera con frecuencia e obligou a esta solución. O caso é que con esta transformación do espacio, o retábulo anterior foi desmantelado e substituído por este outro. Só se conserva del a imaxe de San Orente, unha figura de gran tamaño, máis de 2 metros de alto, figura dun santo con barbas venerables, vamos a decir así. Un santo non cabido que idealizado, porque que aspecto podía ter San Orente, un santo do século V? É algo que ninguén sabe, se era alto, se era baixo, se era gordo, se era fleco, se tiña barbas ou non as tiña. De maneira que Ferreiro acudeu a un aspecto idealizado, unha figura de señor maior con barbas que o fan así máis venerable. Unha figura apremada, sin embargo, a pesar do ampuloso rapaxe que ten, notase unha perna flexionada, outra tesa, que dá lugar a un certo movimento do corpo, un certo balanceo do corpo, que fai que os pliegues se movan un poquinho, de maneira que a escultura non é ríxida, estática, como sucede con outras do mesmo período. Esta é a figura de San Campio, o que se supón mártir cristiano do século III, porque os restos foron atopados nas catacumbas de San Calixto, en Roma, e entregados os osos, nun esqueleto completo, inteiro, ao cardenal Celada para que este dispuxera del como quixera, e o seu destino era este do seu arcedianado. En Roma mesmo se recubreu o esqueleto con cera para darlle o aspecto que se ten. Se lle visteu na descripción que hai de como se manda no certificado que se manda desde Roma, di que se visteu a la romana, isto é, unha vestimenta que eles entendían que debían ser os centuriones romanos, un casco con plumas, unha espada, ainda que de madeira pintada de metal, palma do martirio, un escudo. Durante moitos anos se creía que a urna, esta caixa decorada aquí con elementos vegetales e algúns signos cristianos, se creía feita por Ferreiro, porque nas primeiras estampas que se gravaron do santo, na parte superior aparecían anxeliños con estandartes, elementos militares, nubes, escudos,
típicos de Ferreiro, que Ferreiro ten utilizado en outras ocasións para as súas esculturas, para acabar de decorar os seus conxuntos. Sin embargo, aquí non hai nada deso. Ben, polo traslado para acomodalo aquí se sacou e non se conserva nada, ou ben non foi máis que un invento do grabador para darlle un realce. O caso é que se había un elemento de Ferreiro destacado desta urna xa non existe, non se conserva, pero eu creo que probablemente xa nunca existiu. No mesmo ano 1796 Ferreiro colocou do lado norte do cruceiro da iglesia o retábulo do Rosario, outro retábulo clasicista, columnas toscanas, un tablamento de elementos clásicos. Ben, a imaxe, máis ou menos do mesmo tamaño de San Francisco Xavier, aproximadamente un 75 de alto, a Virxen con heno, que aquí, tal como está, ofrece un aspecto un pouco ridículo, con esa corona que lle cae encima da frente, é un aspecto un pouco risorio. Hai que abstraerse dese elemento posterior que se añadeu para centrarnos na beleza femenina en esta ocasión. Un rostro idealizado, según Murguía, que escribiu poucos anos despois de que morrera Ferreiro. O artista reproducía en cada unha das súas esculturas femeninas as faccións da súa esposa Fermina Gambino, unhas faccións idénticas en todas as esculturas de mulleres de Ferreiro. Un rostro ovalado, de queixo prominente, incluso unha fachenquiña, unha coviña no queixo, boca pequena, unha boquiña moi pequeniña, faccións suaves e un colo alongado, pero ese colo alongado eu creo que máis ben de Leonardo da Vinci, que lle dá esa elegancia que xa vimos en San Francisco Xavier, pero aquí moito máis acusada. 3 anos despois, 1799, volveu a San Oriente para facer outros 2 retábulos. Este da Dolorosa e o situado en frente de Cristo na cruz. Este representa a Virxen María a pé da cruz con un puñal chantado no corazón. En este caso non busca o contacto co espectador, sino que desvía a vista cara ao alto, buscando unha explicación divina, algún consolo, algún conforto para o seu dolor. Como ten que representar unha figura dolorida, un instante dramático, entonces o seu rostro en esta ocasión xa non é tan sensual, xa é un poquinho de faccións máis duras, xa non ten esas fazulas regordetas que tiña a Virxe do Rosario, os coloretes, sino unha expresión de maior lamento, non? Pero o tratamento sigue sendo o mismo, as mesmas armónicas fraccións, as mesmas armónicas proporcións, a mesma elegancia, o mesmo movimento, a perna flexionada, en este caso é a dereita, e a perna tesa, a perna dereita, en este caso a esquerda. Pero provoca o mesmo balance de cadeiras, o mesmo movimento, o mesmo dinamismo, a mesma sensación de vida, de realidade que vimos nas anteriores.